Aprendemos moito. Aprendemos, entre outras cousas, que o importante é traballar pola unidade dos galegos e das galegas. Esa é a unidade que precisamos. Unirnos contra a discriminación, unirnos para poder traballar con dignidade na nosa terra, unirnos para construir un país no que ninguén quede atrás, unirnos para decidir nós sobre os nosos asuntos sen pedir permiso a Madrid nin a ninguén. Soñamos cun país mellor. Ese país non se construe desde os sumidoiros do réxime do 78 ou sobre unha monarquía corrupta e parásita. Ese país soñado non se construe perseguindo a quen defendemos a democracia. Este país mellor constrúese con democracia, con igualdade e liberdade. O país dos nosos soños é unha república laica, feminista, igualitaria e, por suposto, galega. E non imos renunciar a ese soño. E para iso, queremos seguir sumando, fortalecer esta nova etapa do BNG. Un tempo novo no que temos as portas abertas a todos os galegos e galegas que senten que hoxe máis que nunca Galiza precisa dunha grande organización que teña a súa cabeza e o seu corazón nesta terra. E permitídeme que neste 25 de xullo lle dé a benvida a todas as novas militantes, a todos os simpatizantes, a todas as persoas que se achegaron ao BNG. Benvidas! Está claro, non podemos agardar por eles. A solución non vai vir de Madrid. Temos que decidir por nós e desde nós. Temos que consolidar un BNG cada vez máis forte, con máis peso, que poña en marcha un novo proxecto de país. Este reto é unha tarefa colectiva que temos que enfrontar con convicción. Pídovos que non nos poñamos límites. Temos un país con capacidade, somos unha organización renovada e con experiencia e temos un proxecto para darlle a Galiza un futuro mellor. Amigos, amigas, a esperanza é o que nos fai estar aquí. Estamos aquí porque eleximos a esperanza e non o medo. Estamos aquí porque eleximos loitar e non baixamos os brazos. Estamos aquí porque sabemos que cambiando a nosa propia realidade estamos contribuindo a cambiar o mundo a mellor.